Aquí en LK intentamos sempre asesorar, vale? Todo depende do tipo de boda que sexa, se é de mañá, se é de noite, para poder ubicarnos un poquinho e xogar cos excesos, non hasta onde podemos chegar. Si é certo que, a verdade, a veces tendemos a ir un pouco disfrazadas. O máis bonito é o natural. Podes levar un peiteado un pouquiño máis elaborado e iso, pero sempre que tira a naturalidade, que sexas ti mesma, que non te vexas no espello e non te recoñezas. Entonces, sempre, dependendo do tipo de vestido, se é eso, de noite, de mañán, pois vámonos adaptando a cada estilo. É que todo o mundo, a frase habitual é non me cortes o pelo que teño unha boda en agosto, vale? Entón, eso tampouco ten por que ser así, non por ir co pelo corto vas a ir fea, para nada. Hai cortes monísimos que estilizan un montón e que deixan, o sea, que fan igual de elegante un vestido de noite, igual co recollido máis elaborado. Cando temos así melenas de pelos finos e tal, pois facemos unhas ondas naturais relaxadas, que tamén quedaría precioso, depende do tipo de evento, unhas ondas a auga tamén pode ser, e pode ir igual de elegante todo. Decimos sempre que hai que adecualo ao tipo da persoa e ao tipo de evento.